Ola, boa tarde. En Lugo continúa a busca de Carmen, a rapaza da que nada se sabe dende o martes. O traballo dos voluntarios céntrase na contorna do hipermercado no que traballaba a moza. Mañá recibirán o apoio de máis efectivos, mesmo chegados de outras provincias. Unha tradición que vai esmorecendo é a de poñerlle nome ás vacas. Co aumento das explotacións gandeiras e a súa profesionalización xa son poucas as que manteñen o costume de chamar polo nome os animais e non por un número de identificación. Claro, cando manexábamos volúmenes máis pequenos, eranos máis fácil atopar nomes, había Chenoa, Amarela, a Blanca, a Roxa, había de todo. Pero ahora, con 334 vacas en ordeño, 700 animales en total... Moraña, na provincia de Pontevedra, réndese hoxe o carneiro ao espeto nunha festa que xa vendeu atención todas as consumicións, Xoel. Dende hai semanas, Alberto, que se esgotaron todos os lotes de carne nesta edición a número 57 da festa do Carneiro ao Espeto de aquí de Moraña. Milleiros de persoas que agardan xa os pés desta carballeira de Santa Lucía para gozar e degustar de algunhas das máis de 200 pezas que están preparando nestes momentos en unha cita que está declarada ademais como de interese turístico de Galicia. Continúa a busca dunha moza de Lugo que leva desaparecida dende o martes. A última vez que a viron levaba posta a roupa do seu centro de traballo situado na contorna do río Miño. As pescudas para dar co paradoiro da moza de Lugo que falta da súa casa céntranse no entorno do río Miño o seu paso pola capital lucense. Desde que a familia cursou a denuncia ante a Policía Nacional o pasado martes, están buscándoa por todos os medios. Vinieron varios civiles o nacionales secretas a preguntar por ella y al día siguiente estuvieron aquí bomberos, la Guardia Civil, la Nacional, buscándola pues, por el río, a ver si encontraban algo, pero nada. Venían con perros y con piragua, ambos, y luego los bomberos incluso se bajaron y estuvieron mirando pues, por debajo, más por el río, ¿sabes? De momento, os traballos de buscar non deron con ningún indicio sobre esta moza. A Asociación SOS Desaparecidos activou unha alerta e colocou cartéis informativos en lugares estratégicos da cidade. Pódense ver nas proximidades do río Miño e tamén na área comercial na que traballa, situada moi próxima á canle fluvial. A derradeira vez que a viron levaba a camiseta do seu centro de traballo. Foi nesta rúa do barrio da Milagrosa, en Lugo, onde tamén hai cartéis informando da súa desaparición. Sen embargo, ninguén sabe que puido ocorrer. Vamos, yo no me lo quiero ni imaginar, la verdad, la familia tiene que estar pues, destruida. Carmen, de 24 anos, ten o seu domicilio na parroquia de San Xoán de Tirimol, a 8 kilómetros de Lugo. A súa familia solicita a colaboración cidadá por se poden achegar algunha información sobre a súa localización. A Policía Nacional ten aberta unha investigación. Pequeno susto sobre as 8 desta mañá no periférico de Santiago de Compostela, a altura do barrio de San Lázaro. Un turismo ardía por completo nun dos carrís en dirección ao aeroporto. Unha dotación dos bombeiros de Santiago encargábase de extinguir as lapas que consumiron o automóvil en poucos minutos. A propulsión do turismo, que era de gas licuado de petróleo, obrigou a que o operativo tivera que organizar un operativo especial diante do risco de estoupidos. A intervención foi rápida e evitouse que as lapas afectaran a vexetación lindeira. O condutor, o único pasaxeiro do vehículo, resultou ileso. Cumpriu bloquear un dos carrís da vía onde se produciu o incendio, pero non se produciron retencións de tráfico xa que pola hora a circulación era escasa. Nos polo camiño nos avisaron que era un coche, un GLP, que, bueno, un gas licuado de petróleo, usa para combustión butano e propano. Bueno, polo tema dos recipientes que leva a presión aí dentro, pois un poquinho máis de precaución, sobre todo guardar un pouco máis de distancia. E nada, pois extinguilo pois como un vehículo convencional, extinguilo primeiro cunha línea de auga, e un momento que consigues un pouco pois baixar esa carga térmica que ten, pois aplicar espuma para sellalo, e bueno, a extinción foi rápida, O helicóptero Pesca 2 rescatou dous montañeiros de 60 e 74 anos feridos no Pico Teleno, lugar de moi difícil acceso. Tras a petición de apoio da Protección Civil de Castela e León, a través do 112 SOS Galicia, foron evacuados e trasladados con éxito. Un home de 78 anos morreu afogado onte á tarde na praia do Preguntoiro, no concello de Vilagarcía. O home foi rescatado da auga por varios bañistas. O 112 Galicia recibiu a alerta pouco despois das 8:30 da tarde. Ata o lugar desprazáronse sanitarios do 061, un helicóptero medicalizado e tamén axentes da policía local. Malia os esforzos dos equipos desprazados, non foi posible salvarlle a vida.
Para refrescarse no interior do país, ou piscina ou río, se optan por un baño fluvial, ollo porque ten os seus riscos e compre ter en conta unha serie de recomendacións. Ca chegada da calor, son moitos os que ven no río a mellor opción para refrescarse. Moito espazo, agua fresquiña, moitas ventaxes nun río que, pola contra, pode dar tamén algún problema. Home, algunha vez hai algunha serpe ou así, pero, bueno, casi que escapan eles máis de nós que nos delas. Aínda que a principal preocupación atopámola na profundidade e nas trampas que agocha o río. El problema también en el río, al final, el suelo. El suelo es muy diferente al mar, ves cosas en el mar, en el río no ves casi nada. Puede haber rocas, puede haber árboles, puede haber troncos por culpa de las riadas. Tomar as precaucións, sobre todo no río ahora que está baixiño, a hora de lanzarse ou de mergullarse, sí. Ten moitas cousas, hai pozos que non os ves e pensas que vas pé e meteste tranquilamente e resulta que despois... Moito ollo tamén cas correntes. O mellor consello, seguir sempre as instruccións dos socorristas. En canto aos nenos, cuidado. Es mejor que a partir de los 12, 13, que ya estén ahí, que ya sepan nadar y ya se puedan desenvolver un poco y tal. Ahí sí que de verdad, ahí ya pueden apartar un poco los padres y tal. Pero de menos, no, porque al final también, pues bueno, no, al final los padres también están un pouco preocupados por meterse al río y tal, y solos al final. Trampas e preocupacións que non teñen por que nos sombrecer a xornada. Se facemos caso ás instruccións, gozaremos dun gran día. El río está súper bien, es súper seguro y nos ha gustado un montón y el agua está perfecta, o sea que os tenéis que bañar. Así que xa saben, a hora de meterse no río, sentidiño. Unha veciña de Lugo falles a vida imposible aos seus veciños. A muller ten unha actitude agresiva, ameazaos, insultaos e no último enfrontamento mesmo golpeou a unha destas persoas. Téñeno todo grabado e xa presentaron denuncia nos xulgados despois de facelo tamén na comisaría. É o último enfrontamento desta muller cos seus veciños. Encárase con eles e nesta ocasión mesmo o agride golpeando na cabeza co seu móvil. No me voy al portal y tal, me empieza a pegar patadas, me empieza a dar puñetazos, me rompe la camisa, me echa las uñas, viene con el móvil, te lo pone en las narices, en la cara y te empieza a insultar y tal para que la empujes, es una provocadora. Denuncian os veciños que os insultos e ameazas son diarios. Venga, llamad a la policía, que lo que tengo aquí... Hai quen lle ofrece axuda, pero a muller sempre responde desafiante. Y se enfrentó a mí, y eso mismo, te intimida con el móvil, no te deja pasar. Viene hacia mí, cruza de acera, lo mismo, me pasa con el carrito por delante, que un día me lleva por delante. Os problemas de convivencia fan que algúns veciños estean pensando mudarse, algúns están a tratamento por ansiedade. Por la calle, los que son los vecinos, los empuja, y si son niños igual, si es gente mayor igual, y no hace más que insultar por la ventana a las 12, a la 1 de la mañana, por la parte de la terraza igual, y esto es un sin vivir. Pero yo tengo unos nietos, y entonces con los nietos no los puedo dejar salir a la terraza porque insultó a mi hija. 6 veciños xa denunciaron os feitos na comisaría e esta mañá pediron no xulgado unha orde de afastamento. Pues esperemos que esto se zanje, que la internen, porque si está mal que la internen y que nos dejen tranquilos. Tendrá una patología, yo no lo sé, tendrá un psiquiatra, pero inteligente es. Una vez que nombras la policía, se esquiva. A mala relación remóntase hai 5 anos. Estiveron tranquilos unha temporada que a moza foi vivir a outro lado, pero este ano volveu para coidar a nai e volveron os problemas. En Santiago seguen de festa e hoxe é a quenda da homenaxe á indumentaria tradicional galega. Vémola nuns intres aquí no Galicia Noticias. Agora saímos ao exterior da man das cámaras da nosa páxina web e comezamos en Baiona, onde van ver que loce o sol con forza. Preciosas imaxes desta vila pontevedresa, onde chegarán hoxe os 23 graus.
Bordeámolo o litoral ata chegarmos á Costa da Morte, ceos despexados en Fisterra, coa visión do faro onde centos de peregrinos rematan diariamente o seu camiño, hoxe a uns frescos 19 graus. En Celanova, na provincia de Ourense, as temperaturas son máis altas, como adoita pasar no interior do país, 25 graus agora mesmo, dos 26 que alcanzarán hoxe. En Ortigueira, no norte da Coruña, teñen a mesma temperatura, 25 graus, pero cos ceos muitísimo máis anubrados, o que facilita esa sensación de calmizo. E rematamos na provincia de Lugo, 22 graus solleiros, agora mesmo en Portomarín, dos 26 os que chegarán hoxe de temperatura máxima. O interior da provincia de Pontevedra está en alerta vermella por calor. Unha masa de aire cálido procedente de África impulsa o aire abafante na comunidade ata o mércores, Xavier. Sí, o que obrigou a Xunta, como dicías, a decretar esta alerta vermella en 16 concellos do interior de Pontevedra e a alerta amarela en 38 municipios do noroeste da Coruña. Será entre mañá e o mércores cando se acaden as temperaturas máximas, pero xa hoxe se suspenderon as actividades federadas deportivas no exterior, no interior de Pontevedra, ata as 8 da tarde. Así que se en medio das festas se teñen que realizar actividades ao aire libre ou acudir a eventos, teñan cuidado, non se expoñan o sol nas horas centrais do día, eviten tamén as bebidas alcohólicas e as quentes, hidrátense constantemente e teñan cuidado especial coas persoas maiores, cos nenos e con aqueles que teñan patoloxías médicas. Excelentes consellos, Xavier, moitas grazas. As vacas sempre tiveron un nome propio. A Pinta, a Gallarda, a Amarela, a Morena son algúns clásicos do nomenclator vacún en Galicia, pero este vello costume fuise perdendo pouco a pouco nas nosas granxas. Co paso do tempo, os nomes deixaron paso aos números. É a vaca 5988 da granxa Fonteboa, unha explotación do concello de Frades, onde teñen unhas 700 reses. Hai anos a granxa era moito máis pequena, tiñan só 40 vacas e aínda seguían o vello costume de chamalas a todas polo seu nome. Claro, cando manexábamos volúmenes máis pequenos, eranos máis fácil atopar nomes, había Chenoa, Amarela, a Blanca, a Roxa, había de todo. Pero agora, con 334 vacas en ordeño, 700 animales en total, A medida que as explotacións foron medrando e profesionalizándose, a tradición foise perdendo. Sandra, que traballa na granxa familiar, foi a última xeración en poñerlle nomes ás vacas da casa. eu acórdome de poñerlle nombres das de Operación Triunfo, de Chenoa, Bet, Rosa, era o que un pouco que estuvera de moda neste momento. Pero bueno, ahora tamén as conocemos, o sea, ainda que van polo número, sabemos que a 84-86 pues é a que dá sempre patadas na sala, ou hai unha a 30-92 que sempre se deixa acariciar, ou conocémolas igual. Segundo un estudo da Universidade de Newcastle, as vacas que teñen nome propio dan máis leite que as que non o teñen, son máis confiadas no manexo e teñen menos estrés. Todos os lotes da Festa do Carneiro ao Espeto de Moraña vendéronse antes de que comezase esta celebración declarada de interese turístico. Así de grande está sendo o éxito da festa, Xoel. Totalmente, Alberto, festa para que xa está todo preparado aquí nesta carballeira de Santa Lucía en Moraña. Os carneiros xa están asados e os comensais xa están sentando as mesas e detrás do sabor deste produto están as mans de, entre outros, por exemplo, un deles é Suso García, asador. Moi boa tarde. Boas tardes. Contanos un poquinho en que consiste o proceso de asar o carneiro. O proceso é poñelo cedo, unha leña boa, un lume bo e un cordero bo. É o que triunfa. Cantas mans estades hoxe aquí elaborando estes asados? Traballando. Sí. Estamos sobre 14 ou 15 amigos. E cantas pezas se asan hoxe nesta edición? A ver, aquí temos sobre 200, pero temos particularmente asando que aquí non collían, temos máis de 200. Claro. Máis de 200. E sobre o produto, que nos podes comentar da súa calidade? O produto ten que ser especial, senón a xente non repetiría. Entón, o que ten que ser o produto é bo, de primeira calidad. Claro. Años novos, gordiños e eso. Falamos xa de que van 57 edicións desta cita, como foi mudando ao longo do tempo? Bueno, intentando mellorar sempre, aunque ás veces non che salga como queres, pero sempre intentando facelo cada ano mellor. E agora dende as dúas, non? Que se comezaban a sentar aquí os comensais, que é o que estades facendo agora aquí nestas mesas? Agora estamos repartindo uns cuartos, uns medios que nos encargaron particular para levar para as casas, e entón xa vamos a empezar a mandar para as mesas
que hai 159 mesas aí, pois mandarlle un cordeiro para cada mesa, e listo, a comer. Pois a comer, entón, moitísimas grazas, Suso, por atendernos. Pois saben que por aquí está todo prácticamente preparado, máis de 200 pezas, como dicimos nesta edición número 57 da Festa do Carneiro Espeto de Moraña. Años novos e gordiños. Gracias, Xoel. O Festival 17 Graos de Ribeira Sacra chega a súa 10ª edición cun amplo abano de actividades onde a música se mestura coa gastronomía, o viño ou a tradición nunha paisaxe única que opta a converterse, como saben, en Patrimonio da Humanidade. Subimos o catamarán no embarcadoiro da Veleda para percorrer o Canón do Sil. A bordo o chef Rafa Centeno, a primeira estrela Michelin da provincia de Lugo, emprata os petiscos que nos permitirán saborear a Ribeira Sacra durante esta viaxe. Facemos con todo o produto de aquí da zona de Lugo, para que a xente poida non só ver o espectáculo que é a Ribeira Sacra, sino tamén poder degustala. Unha viaxe a través dos sentidos na que a artista Annie Bisuit se encarga da música. Tiene el encanto también de conectarnos un rato con la naturaleza, con la música y creo que al ser en un lugar en el que el público es reducido, ¿no? Creo que también eso es muy bonito, creo que tiene una parte ahí muy especial, mire por donde lo mire. É unha das experiencias que ofrece o Festival 17 Graos Ribeira Sacra, un nome que rende homenaxe á inclinación destas ladeiras onde pervive a viticultura heroica. Visibilizar cara ao exterior, pois bueno, moito do traballo que se está facendo aquí, non só no ámbito musical, sino, como decía, dar voz ás adegas, ao viño, aos artesáns, intentando que o público, pois bueno, se leve un pouquiño, un pedazo da Ribeira Sacra despois de cada edición. E xa levan 10 anos achegando a singularidade deste territorio os participantes. Venimos de Granada y un viaje largo, pero merece la pena estar aquí estos días. Parece fantástico el entorno, el festival y todo, el tener un festival diferente. Un festival que mestura concertos como de Sidoní, Baiuca ou de Divine Comedy con visitas a adegas, rutas ou artesanía nun escenario único como é a Ribeira Sacra. En Santiago, hoxe, é o traxe galego o gran homenaxeado nunha xornada dedicada á difusión e conservación da nosa vestimenta tradicional. Laura. Si as celebracións do Apóstolo dan paso ao Día do Traxe Galego, unha xornada para conmemorar as nosas raíces. Desde a media mañá xa podemos ver certo ambiente na contorna da Alameda, punto de partida dese tradicional desfile que percorrerá rúas tan senlleiras como a da Conga, a do Vilar ou a Praza das Praterías. Como dicíamos, xa se escoita ese son tan característico das gaitas que nos mete de cheo nestas celebracións. Con todo, o mellor está por vir, xa que pola tarde terá lugar ese tradicional concurso que contará cun xurado especializado en investigación etnográfica e na confección destas pezas. Grazas, Laura. E tamén a tradición, a musical, ten esta fin de semana o seu espazo en Manzaneda. Ali celebra o certame celtibérico de bandas de gaitas que chega a súa edición número 17, Bea. Si, un certame que xunta hoxe aquí nesta competición a máis de 600 gaiteiros chegados dende distintos puntos de España e tamén de Portugal. Participan agrupacións de Galicia, Asturias, Madrid, Cataluña e este ano por primeira vez das Illas Baleares, concretamente de Mallorca, que traen ata aquí o son e as diferencias das cornamusas mediterráneas. Unha competición que porá fin a unha fin de semana marcada pola música tradicional, onde celebrouse o serán da Seitura para pôr en valor o patrimonio oral etnográfico das cantareiras destas terras de Tribes e Manzaneda. Grazas, Bea. É tempada alta de turismo e hoxe preguntámonos que tipo de souvenirs levan os que visitan Galicia. Malia que reinen os de produción industrial, contanos que cada vez está máis de moda o diferente, o que reivindica o local. Sol e praia, terraceo, comer ben ou pasear. Son os recordos que moitos levarán das vacacións vividas. E moitos levarán tamén algún outro, neste caso, dos que se compran. Mucho imán de nevera para la abuela, tíos, tía. Así é que o imán pasa por ser o souvenir máis vendido do mundo. E onde os venden xa non levan nin a conta. Hai contar si que non conto. Eu traio, así que acabo, traio máis. Di que nestes últimos anos está de moda o local. Calquer cousa que leve escrito Malpica xa vale. Eso vende, ou Costa da Morte.
tanto que ata deseñou unha liña propia de recordos con localismos malpicáns. Diseño frases de aquí. E sí que gustan. Gusta o diferente e gusta o exclusivo, por iso o verán é tamén tempada alta para os artesáns oleiros de Buño. Llevas un recuerdo, pero es un recuerdo artístico, genuino. Lo ha hecho una persona que vive aquí, es que vale la pena. Incluso aquí hay imanes de nevera, que también me llevé, que son diferentes, ¿no? Pero se ten que sinalar a peza estrela da tenda, María queda con esta, a viradeira. É algo funcional, pero é algo que a xente sigue gustando e sigue querendo, sigue interesándose por ela. Sempre se vende ben. Pezas tradicionais ou deseños modernos, grandes ou pequenas, con máis horas de traballo ou con menos. Degustar un xeado pode converterse nunha experiencia sorprendente. Máis alá do chocolate, da vainilla e da nata, a xeadeira artesanal está introducindo sabores pouco convencionais. Algúns deles están inspirados, iso sí, en receitas galegas. Nesta xeadería artesanal da Coruña introduciron este verán un novo sabor, xeado de kiwi amarelo. Hicimos la prueba y la verdad que a la gente le gustó bastante y pues nada, se quedó ya ahí en el nuevo sabor del verano. Los voy probando y así pues de alguna manera me voy quedando con los sabores que aparecen. Entre eses sabores pouco convencionais, cada vez son máis os inspirados en receitas tradicionais galegas. Vendemos muchísimo el queso, que es un queso curado de Ulloa, queso gallego, que es un queso de Anavisa. Temos requesón con figo caramelizado, que además, bueno, pois está moi ben aquí en Galicia porque ten moita fama e tal. Tamén temos o café de pota, que a xente tamén lle chama moito a atención. Probara xa anteriormente o que é o café de pota? Sí, porque non é a primeira vez que venimos a La Coruña. O xeado, como está? Pues moi bueno, ya venimos aquí por eso precisamente. Propostas novidosas que comparten protagonismo coas xa clásicas. Yo soy más de chocolate y fresa de toda la vida. Gústame o xelado de chocolate. Tamén un pouco limón. Non me gustan os queixos, non? Eses non. O tiramisú probáchelo. Sí, pero ese para ti. Tiramisú é para mí, sí. Sabores salgados, así algo máis, non sei, tomate, pemento. No, nunca os probei. O de boletus, tomate, o de pemento, esos claro, son máis caracterizados máis ben para a hostelería, porque, bueno, pois eso, non é moi típico que veñas a unha xadería a pedir pemento de Herbón con nata, por decirlo así. Sabores orixinais que buscan sorprender a quen os degusta. Fíxense que hai negocios que se daban case por perdidos e resulta que non. As tendas de teas, esas que herdamos dos nosos avós, están en auxe. E o curioso é que non é tanto pola nostalxia, senón polo impulso que reciben da xente moza. O negocio das teas deu a volta. Quen entra hoxe nunha mercería xa non busca só tea barata. Esto mejor, eso mejor, esto mejor. Hai colores, sí, pero eso mejor. O sector vive un cambio impulsado pola sustentabilidade e o fai no ti mesmo. E o que triunfan son os tecidos naturais e exclusivos que non se atopan nas grandes superficies. Isto está todo cosido, cada piedra va toda, e es cristal, podía ser plástico, vale? E es traballar un pouco, pois eso, calidades. Sabeno ben Fernando que leva máis de 30 anos entre teas. As modistas de toda a vida seguen sendo as súas clientas fieis, pero agora comparten mostrador con outro público. Sobre todo xente moi xoven, e nenos, homes, tanto homes e mulleres, pero hai moito home. E moito diseñador traballando no mundo textil, ou por lo menos metiéndose no mundo textil. Ahora tengo una máquina de coser y empecé ahí a hacer cosillas, pero todo sin saber, no tener ni idea, vamos. Y bueno, me gusta, la verdad es que me están gustando mucho las telas. Pero ollo, porque non calquera serve. Por iso, se hai algo que o cliente tamén valora, é o trato experto. Teñen que ter unha calidade para traballarlas. É importantísimo. Eso é a diferencia de traballar unha boa tela ou unha mala tela. O acabado, como se traballa, como se cose, como plancha. Eso é a diferencia. E esa mesma diferenza é coa que seguen tecendo o seu propio futuro. Cada vez máis laprecos galegos apostan polos cultivos de horta. No verán aumenta a demanda de fresco, tanto a superficie dedicada a tomates, pementos, cabaciñas, cogombros e feixóns que case se duplicou nos últimos 10 anos coa leituga como raíña indiscutible. Os galegos xa estamos, atención, entre os principais consumidores de ecolóxico do Estado.
Consumir produto local fresco de quilómetro cero e apoiar a economía galega é fácil. Actualmente hai nos mercados, nos grupos de consumo, nos supermercados e nas tendas de barrio como esta de Santiago, directo de Hortas Próximas. Veñen da Estrada, veñen da Ulla, veñen de Ordes, veñen de Melide, de Palas. Moitísima sandía, moitísimo melón, porque é unha fruta moi fresquita, nectarinas, melocotón, hai ameixas. No seu caso, levan anos cos mesmos pequenos produtores, pero en toda Galicia cada vez se dedica máis superficie e traballo aos cultivos de horta debido á alta demanda mesmo de produtos foráneos como o edamame ou o pak choi. A leituga é o cultivo galego máis amplo, pero o rei do verán é... O tomate é a hortaliza estrela. Porque é un tomate riquísimo, porque non vai á cámara, ven da horta para a tenda. Xa o traio o colabra, traino. Galicia está xa entre as 5 comunidades autónomas máis consumidora de ecolóxicos, 89 euros de gasto por habitante fronte aos 66 da media en España. Sí que se notou, por xente quere se cuidar máis, porque quere consumir produtos de cercanía, porque moitas veces tes problemas de salud. Son un cliente moi concienciado que xa ven cas súas bolsas, cos seus tapers, cas súas cousas, cos seus tarros de cristal, panchelos. Conscientes do aumento do consumo, as principais cadeas alimentarias están a ampliar a súa oferta de orixe nacional. Marchamos, grazas por escoller o Galicia Noticias, que continúa mañá ás 2 con Raúl Quián, xa saben, nos volvemos vernos a fin de semana que ven. Que pasen boa tarde, agora quedan con Noelia e a previsión do tempo.